Bueno, creo que chega ben, probablemente ainda non recuperados de todo, pero ainda faltan 48 horas, non, para o próximo partido, recuperándonos ben, bueno, pues desas típicas molestias de golpes que hai despois do partido, pero, bueno, anímicamente contentos e pensando xa, bueno, pues no partido do mércores. E, bueno, vamos a recuperar a Lamelas, non, que entra na convocatoria. Bueno, pues xa só nos falta Chapu, non, por alguna molestia que aínda ten, e, bueno, vamos a ver se xa para o fin de semana o temos ou para a semana que ven, pero, bueno, xa en principio, pois estamos prácticamente todos, non? Bueno, probablemente sí, non? Bueno, temos a posibilidade de facer varios cambios. Creo que o partido do sábado foi de un nivel de exigencia moi alto. Bueno, temos unha plantilla compensada, non? Que se ve moi a menudo, non? Cos cambios que facemos, que non se resinte, non? Que todo o mundo aporta, e, bueno, nunha semana como esta é importante tamén pois repartir minutos con algún futbolistas, e ademais pois tirar tamén de xente que a mellor non xogou o sábado, pero que sei perfectamente que van a dar un gran rendimento. Dá moita confianza, non? Saber que, bueno, que ganamos 3 dos últimos 4 partidos, bueno, que o equipo está facendo as cousas ben, que outro día ademais deixamos a porta a cero, non? Con un equipo enfrente moi competitivo, pois que supemos leer a cada situación do partido. É certo que estamos en un bon momento, temos a oportunidade, por ser un partido adiado, de puntuar solo nós, nadie máis pode puntuar si gañamos. Eso significa, bueno, pues meter máis puntos con algúns rivais, acercarnos, si gañando, pues con 38 puntos esa será unha puntuación, eu creo que é moi boa a estas alturas. Bueno, pues todos esos pequenos objetivos os temos aí para o mércores. Sí que sorprende, non? Cando empezamos, bueno, eu tamén contaba con Salamanca como un dos equipos que iba a pelexar pola zona alta da clasificación. Recordo cando fomos ali na cuarta jornada era líder, non? Un concepto que non é significativo, pero que máis ou menos arrancara ben. Bueno, pues é un equipo que ahora mismo está en dificultades, non? En clasificatorias, bueno, que ten que salir de aí como sexa, claro, por historia, por club, por masa social, por todo, pues debe de salir deses postos de descenso. Non, un equipo que cambiou, non? Como por outra parte non podía ser de outra maneira, non? É dicir, si cos resultados que tiña non estaban satisfeitos, cambias de adestrador, normal que cambies para alguén que tamén faga modificacións no equipo, non? É un equipo diferente, que fai cousas diferentes ás que facía antes, que o primeiro partido ganou fora da casa, despois ganou na casa como local o Llanera, perdeu co Compostela, e onte empatou en Segovia, non? Bueno, leva unha derrota de 4 partidos, un equipo que lle costaba atopar gol, pero que era está facendo, salvo onte, non? Que deixou a portería, que foi un empate a 0, pero un equipo que cambiou, creo que dá a impresión de que está mellor, non? E que cambiou para mellor. Sí, era un equipo que antes pois esperaba máis ao rival, non? Xoaba máis replegado, esperando erros e poder correr, non? Sobre todo en contraataque. Era un equipo que buscaba sobre todo non encaixar gol, bueno, eses números defensivos pois están aí tamén por eso, pero que lle costaba máis atacar e facer goles e gañar partidos, non? Entonces, bueno, creo que mudou en ese sentido, de que é algo máis atrevido, que utiliza máis futbolistas, bueno, por diante de balón para atacar, bueno, pero que busca esa necesidade de ter que gañar partidos, pois un punto de crecimento a nivel ofensivo, non? Creo que é o máis importante. E outra vez, non? Todos os partidos están sendo moi nivelados na categoría. A todo eso que ti dixes temos que añadir, bueno, pois a motivación de que é un equipo que está en un momento difícil e que ten que salir de aí, e para eso ten que puntuar prácticamente sempre. Bueno, eso fai un rival doblemente perigoso, non? Pero nós temos que pensar no noso, en seguir no noso bon momento, bueno, ser capaces de superalo pois a través do xogo, non? Máis que poñernos cuartos ou quintos ou terceiro, eu, como decía alguna vez, son os puntos, non? 38 puntos, e faltarían 30 por xogar, pois está claro que é unha puntuación moi boa, non? Que, bueno, podríamos decir que estaríamos a un pasiño de conseguir a
a permanencia e tendo moitos partidos por diante, eso está claro, non? Pero se trata de ver se somos capaces de facer eses 38, non? Falar sobre que vai a pasar hasta non ver este partido é complicado, o noso objetivo é ese, poñernos en 38 puntos o miércoles, e a partir de aí sí que podemos facer outro tipo de análisis, non? Pero ahora hai que pensar en este. Porque estamos todos en poucos puntos, porque os partidos son moi nivelados, porque cando ti gañas, pois esa igualdade fai que ou haxa moitos empates e tú podas meterlle puntos a moitos equipos, bueno, se hai derrotas, pois igual. Aquí ao final se trata que, o que decía outro día, creo que a estas alturas de tempada sumar de 3 é importantísimo, non? Porque co nivelado que están os equipos, con cantidad de empates que vamos a ver, si eres capaz de gañar, está claro que vas a cortar en algún momento a liga por abaixo, non? Que é o que nos intentamos, non? Entón, bueno, temos outra oportunidade por diante para sumar 3 na casa como locales, bueno, é o que temos que estar centrados, non? Porque ese sí creo que sería un paso moi importante a estas alturas. Sí, levamos os últimos 2 partidos aquí, non? Compos e Leganés ganados, bueno, creo que sería importantísimo ese terceiro partido, volverán a toparnos ben, que na primeira volta tuvemos momentos un pouco complicados como locais, e parece que estamos millor, bueno, hai que refrendalo contra o Salamanca.